Boa tarde, moitas gracias por asistiren. O Prestige non foi un naufraxio ou unha marea negra como outras, senón que ten unhas características propias. Probablemente, xunto co desastre da central de Chernóbil, sexa o maior desastre ambiental de Galiza pola súa dimensión. Debemos ter en conta que o pecio aínda está mergullado, sumerxido no fondo do Atlántico, frente á costa galega, frente á costa europea. Hai unha parte das consecuencias daquel naufraxio que aínda non recibimos. Pode haber no futuro, é probábel que no futuro teñamos novos avisos, que nos cheguen novas noticias, noticias tristes dese barco enterrado no fondo, mergullado, sumerxido no fondo do océano. Mais non só ten consecuencias ecolóxicas, senón que tivo consecuencias políticas, sociolóxicas no noso país tamén. Ese desastre que afectou a varios estados europeos, afectou a costa portuguesa da República de Portugal, a costa do Reino de España, concretamente a costa galega, que temos 1.500 quilómetros de costa, e afectou a costa, tamén a costa cantábrica do Reino de España, tamén a costa da República Francesa, tamén a costa sur do Reino Unido e mesmo da Irlanda. De modo que é un desastre dunha dimensión europea, sen dúbida. Un desastre como ese, con esas consecuencias e eses danos ecolóxicos, ten unha dimensión internacional e é no contexto internacional onde hai que buscar as razóns para comprender como se actuou, como actuou a administración española naquel momento. Naquel momento, a administración norteamericana do presidente George Bush estaba buscando aliados para atacar a Irak, para a invasión a Irak. En aquel momento, o presidente do goberno español, José María Aznar, cando ocorre o naufraxio do Prestige, el está en Estados Unidos e viaxando por Europa na búsqueda, na procura de alianzas para ese ataque a Irak. É dicir, nese momento, o presidente do goberno español está ausente. Un presidente e un goberno que actúa de forma moi presidencialista, moi xerárquica, onde a toma de decisións sempre pasa polo presidente do goberno, que nese momento, como digo, estaba ausente. Entón, cando ocorre o accidente do Prestige, probablemente para explicar as decisións tan torpes daquela administración hai que entender que tiñan medo a tomar decisións eles pola súa conta. O presidente estaba ocupado noutros asuntos que para el eran importantes e quen ficou aquí ao cargo da responsabilidade de goberno tiñan medo a tomar decisións. As decisións que tomaron, evidentemente, desde o punto de vista da xestión dun naufraxio, foron torpes. Todos os especialistas técnicos, mariñeiros, mariños, saben perfectamente que o barco tiña que ter sido conducido a un porto refuxio. A actitude do goberno foi eludir responsabilidades e primeiro intentar desplazalo á costa portuguesa para pasarlle o problema de xestión ao goberno portugués. Posteriormente, ante as ameazas da marina portuguesa, deciden envialo ao norte cara á costa cantábrico e á costa francesa. A reacción da administración francesa devolveu de novo o barco ás nosas costas. A continuación, mantendo a actitude de non xestionar o problema, senón eludir e envialo a outras, que as responsabilidades fosen doutros gobernos, o que aconteceu foi que decidiron ocultar os danos. Os danos políticos, non os danos ecolóxicos, porque os danos ecolóxicos non se podían evitar, había que afrontalos. E os danos políticos foi ocultar que iso existía. A perspectiva daquel goberno era de que o noso país, a Galiza, e a nosa costa, 1.500 quilómetros de costa, Eran un lugar que podían permitirse ocultarlle ao resto da cidadanía española, podían dicirlle non pasa nada alí, ese é un lugar remoto, un lugar lonxe, que está lonxe de nós e non nos importa. Entón decidiron realmente crear unha cortina que aillase mediáticamente a información. En concreto, a min personalmente, o que me aconteceu foi que un xornal de Barcelona encargoume unha reportaxe. Eu pensei que era unha reportaxe sobre un naufraxio sen máis, ou sobre unha marea negra como outras que xa houbera nas nosas costas. Ao chegar alí, o que encontrei foi unha muxía cunha libretiña, e o que vin foi efectivamente a dimensión diante miña, diante das persoas que estaban alí, real do desastre ecolóxico tan terrible, tan tremendo que era aquelo. E tamén, ao mesmo tempo, a situación neses días era que o goberno negaba que aquilo que estaba alí diante, que aquilo existise. Non podo seguir. Sí que podes, home, ánimo. Bueno, mollei a libreta no chapapote. Bueno, empecé a contar aquilo. Empecé a escribir. O que comprendín era que estábamos enfrentando unha ameaza ecolóxica tremenda e que a administración que debía protexernos estábanos traicionando. Non nos protexería e, ademais, ocultaría o que ocorrese alí. Entón, a única estratexia era a mobilización particular de cada quen. En este caso era romper, tiñamos todos que intentar romper o cerco mediático. Eso, afortunadamente, puidémoslo facer en parte gracias a algúns medios de comunicación que permitiron a publicación das informacións que íbamos enviando algúns, e tamén a algo que naquel momento era algo novo e que probablemente aquel goberno non valorou, e era que cambiaran os tempos, mudaran os tempos e tamén as tecnoloxías. E os teléfonos móviles, naquel momento non existían as redes sociais, mais existían os teléfonos móviles, tiñan máquina de fotos, facían fotografías e podían ser enviadas por SMS. E isto foi un elemento decisivo, porque as persoas que se achegaban á costa progresivamente, porque chegaban avisos de que realmente ocorría algo na costa, enviaban fotografías de volta ás familias co que estaba ocorrendo, de modo que pouco e pouco a cidadanía galega e a cidadanía española foi sabendo, e en outros estados europeos, foi coñecendo que sí existía unha marea negra. Isto, pouco e pouco, isto desencadenou tamén, efectivamente, unha resposta social, unha mobilización que realmente cambiou e transformou a sociedade galega, porque foi o elemento emocional, o elemento de a actitude do goberno non foi o desastre ecolóxico, sino foi a actitude da administración a que desencadenou na sociedade galega dun modo masivo unha resposta emocional, unha resposta de indignación. Efectivamente, un movimento como foi Nunca Máis, que foi capaz de mobilizar a centos de miles de persoas sucesivamente ano tras ano, e a crear organizacións de todo tipo, non nace espontaneamente. Tivo un arranque político, efectivamente, foi o Bloque Nacionalista Galego quen convocou en Santiago a primeira reunión de mariscadores, cofradías de pesca e xente da cultura. Os artistas xogaron un papel decisivo neste movimento. A partir de aí, o que aconteceu foi que esa chamada, esa bandeira, a bandeira galega tintada de negro, foi realmente desencadenou unha mobilización enorme, realmente enorme. Un movimento tan importante que desafiaba a actitude, unha política, unha consigna dun goberno que se encerrara nesa consigna, que non foi capaz de reaccionar. Ese movimento tan extenso na sociedade galega foi unha ameaza, ata tal punto que o fiscal general del Estado interviu directamente, seguindo as ordes do goberno, para culpabilizar a Nunca Máis. Abriu unha investigación creando cargos contra Nunca Máis, que foron imposibles de probar porque non existía ningún delito, naturalmente. Bueno, eu, realmente Nunca Máis foi moitas cousas, alimentouse da enerxía da poboación de todo tipo, de todos os sectores sociais, médicos organizados, mariscadores, naturalmente, pescadores, mariñeiros, estudantes, abogados, houbo coordinadoras de Nunca Máis de todas as profesións da sociedade. E fomos capaces, afortunadamente, gracias a que tiñamos un representante que representaba a Galiza, que era Camilo Nogueira naquel momento, xa estaba naquel momento tamén Ana Miranda neste Parlamento, fomos capaces de encontrar no Parlamento Europeo o que non nos deron no Parlamento galego ni no Parlamento español, onde foi negada, onde se lle negou, se nos negou a posibilidade de abrir unha comisión de investigación. Tivemos que vir a Europa e foi no Parlamento Europeo quen nos escoitou e nos atendeu. Foi Nunca Máis no Parlamento Europeo quen conseguiu que se revisase os cascos as condicións de navegación dos petroleiros e tamén as rutas de navegación frente ás nosas costas e que se revisasen outros sistemas de seguridade da navegación internacional. Xa remato dicindo que ese momento de mobilización foi un movimento que realmente que nos cohesionou a toda a sociedade galega, máis alá das ideoloxías, con distintas posicións de partido, pero foi a defensa e a identificación da sociedade galega co país, co territorio, coa terra e co mar, foi un momento único. Ese movimento de autoorganización realmente creou o seu propio folclore, a súa propia liturxia, a súa propia linguaxe, unha linguaxe emotiva. E realmente unha das persoas que mellor o expresou e o expresa é o compañeiro Xurxo Souto, que é quen vai falar a continuación. Moitas grazas. Obrigado.